Mentres os peles continúan chegando ás praias, na esfera política segue o debate sobre a xestión da crise. O Goberno Central remitiulle hoxe unha carta á Xunta lembrándolle que ten á súa disposición todos os medios terrestres e marítimos que precise para a limpeza das bolas. Insiste o Executivo Central que a Xunta ten que detallar máis alá dos efectivos solicitados cantos, cando e onde, porque lembran dende o Goberno a Xunta aínda non concretou nin o número de efectivos nin en que zonas se terían que despregar. Pola súa banda, o presidente galego volvía hoxe centrar a problemática dos peles en Madrid. Critica que pasasen xa máis de 48 horas dende a activación do nivel 2 do Plan Camgal sen que a comunidade recibise os medios do Goberno Central. Eu o que lle pido ao Goberno é que se poña a traballar, sinceramente. Xa vale de excusas. Levamos 48 horas dende que nos dixeron o nivel 2 e nos están mareando. Ora, efectivamente, a ministra Rivera di que pedimos 3 veces máis medios que no Prestige e que foi o primeiro que dixen que determinaran eles que medios eran necesarios. Entre tanto, o Goberno Central apunta que se están buscando activamente os restos dos peles ou os seus sacos no mar, tal como recomenda a Organización Marítima Internacional. O presidente galego reacciona asegurando que agora Madrid dalle razón. Ata hai 5 minutos nos estaban dicindo que por que pedíamos medios no mar, si no mar é imposible topar absolutamente nada e, por lo tanto, era unha pérdida de tempo. Supoño que será porque durante un mes non buscaron absolutamente nada. Resulta que sí, que nos dan a razón que hai que buscar no mar e o problema é que por que non busca a Xunta de Galicia. Exixe Rueda ao Goberno Central que se localize o contedor onde ían os pellets. Queremos saber si a origen de todo eso que é o contedor que caeu do barco e que evidentemente se abriu, están saindo sacos e indo os ten. E, por lo tanto, nós non pedimos, e lóxicamente ademais a Xunta de Galicia non pode saber nestes momentos, porque máis a comunicación se lle fixo o Goberno Central, outra cousa é que non la ha contado durante días, onde está o contedor. O que pedimos é que se busque. Esta tarde tivo lugar unha nova reunión de seguimento do Plan Camgal coa vista posta xa na fin de semana. A previsión apunta a que para daquela van mudar as correntes mariñas que agora están arrastrando as bolas cara ao norte. Con este cambio prevese unha chegada masiva de peles ás nosas costas. En consecuencia, no encontro tratouse tamén os protocolos de actuación para a recollida orientados a voluntarios e operarios coa intención de a Xunta de facer máis eficiente a retirada destes produtos do mar.